O sector inmobiliario reclama aos bancos máis investimentos na promoción de nova vivenda. O prezo incrementouse en Galicia logo de subir un 14,1% no pasado ano. O mercado da compra-venda de vivendas segue mantendo a tónica dos últimos anos. Apenas hai obra nova, polo que a comercialización de pisos ou casas a estrear está a ser moi reducida. Os bancos, antigos promotores de novas construcións, non apostan agora por este sector na comarca, algo que os profesionais de inmobiliarias lamentan. Os bancos tamén ora, polo que di, non, que se están retrendo un pouco por tamén, un pouco por eso, porque o mercado está moito máis dinámico nas grandes cidades, o sea, a rentabilidade tamén é máis alta nas grandes cidades, se recupera antes esas inversións e bueno, pero é que realmente cada un co seu problema maior ou menor medida. Tamén é certo que as promocións hai máis riesgo nas cidades. Ao mellor unha promoción, calquer cidade cando fan, pois ao mellor son 200, 300 vivendas. Aquí unha promoción realmente que xa sea un pouco máis ou menos boa, pois pode ser andar en torno ás 20, 30 vivendas. Tampouco non é demasiado un risco para un banco cando hasta realmente que a burbulla polo que foi, pero realmente pasaron moitos anos e ese negocio, bueno, ese traballo se funcionou e foi para adiante. Agora, afirma, sería difícil que poida ocorrer, xa que os bancos piden unhas garantías que antes non se reclamaban, pero na actualidade mudaron aínda máis as cousas. Teñen que provisionar no Banco de España as promotoras, pero bueno, igual que se fai nas cidades, igual que pasa en outros lados, pero bueno, se necesita vivenda. Eso que fai tamén que está entrando moito capital privado a hora de financiarse. De feito, hai promotores que están traballando, xa non traballan con bancos, sino traballan con algún tipo de fondos de inversión ou con inversionistas que poñen o diñeiro e están traballando así, pero bueno, eu creo que bueno, como foi sempre, que os bancos deberían seguir apostando por eso, porque despois tamén nos chaman a nós e nos din darnos hipotecas, pero claro, que se vos non financiades tampouco non vos podemos dar hipotecas e non se pode vender, non? A veces tamén é un pouco a pescadilla que se morde o rabo. Os últimos datos son claros, xa que o prezo da vivenda disparouse en Galicia ao incrementarse un 14,1%. Este aumento rexistrado no 2025 e publicado polo Instituto Nacional de Estatística confirma a presión que vive o mercado inmobiliario nos últimos anos e sitúa a Galicia por enriba da tendencia nacional no encarecemento da vivenda.